Faise a 5 anos que celebramos a primeira edición destas xornadas de informática revela que no ano 2014 chegaron a coñecemento do Ministerio Fiscal un total de 20.500. Por suposto, agradecemos a vosa confianza que unha vez máis esperaba a identificación destes delitos e un traballo como que llevan traballando nos últimos 3 anos para mellorar o seu control de seguimento da ciberdefensa. Xestos como a creación da colaboración dos servizos profesionais que en realidad están chamados, porque están chamados a ser, por exemplo, os que garen. Falamos hoxe de delitos informáticos, misías de información e das comunicacións. Comecemos tamén a falar en positivo da informática para agradecer a todos aqueles que nos teñen posibilitado a estar aquí. Podemos decir casi que crecemos xuntos, dende aquela Secretaría Xeral de Modernización. Entón, agradecido especialmente que podes decir a Antega. A ronda de intervencións. Víctor, temos un problema con Sara. Eso a resposta.